traductora, libreira, porque tivo unha libraría en Pontevedra, editora, no sentido de editar o libro dos novísimos. Ademais de todo iso, foi unha activista da lingua. Foi unha muller que desde o ano 72 participou activamente nos cursos de galego que se impartían antes do galego estar oficialmente nas escolas e tamén nas súas clases introducindo a literatura galega. Por iso, eu estou segura de que no arroás por aí adiante, onde queira que estea, dirá hoxe algo así como recoiro, porque ela era así moi... Ben o merecía, non era sen tempo.